O Mosteiro de Monte de Ramo recuperou a súa sala capitular como biblioteca e con vocación de centro cultural, grazas ao empeño dunha das veciñas do concello, Laura Álvarez. O Mosteiro acolleu o Colexio Público de Monte de Ramo ata que pechou as súas portas no ano 2014. Os libros que albergaba a escola na súa biblioteca son os que hoxe ocupan estes estantes. Recuperounos unha veciña que decidiu darlle unha nova vida non só a esas páxinas, senón tamén a un lugar privilexiado como este, a sala capitular do Mosteiro. Buscan deste xeito revitalizar a vida social, dar a coñecer o seu valioso patrimonio histórico e fomentar a lectura entre grandes e pequenos. Os muros do Mosteiro de Monte de Ramo gardan séculos de historia, a que agora queren engadirlle unha páxina máis. Esta sala capitular, en tempos lugar de reunión dos monxes, volve ser a biblioteca de todos, como cando o colexio aínda estaba aberto. E ocurriúseme, di, e por que non lle propoño ao alcalde, a ver que lle parece ao alcalde actual o que está agora, devolver a biblioteca ao seu lugar orixinario, que é moito máis grande, máis cómoda. Esta era a sala capitular dos monxes antiguamente, e ofrecinme voluntariamente a montar de novo a biblioteca. A resposta foi sí, e Amelia, sen dubidalo, púxose mans á obra. Recuperou os libros da antiga biblioteca, organizounos e volveu encher os estantes. Hai un mes reabriu as súas portas. Xa ves tú o traballo que fixo, que os colocou aquí, isto está moi ben. Quero escoller un libro, ou traer algún libro que che sobre, ou que o queiras cambiar, encontro moi ben, a min gustame moito ler. A biblioteca, que xa realizou os seus primeiros préstamos, acolleu recentemente a presentación dun libro e ten previstas algunhas máis. Dá alegría ver como o pobo se enriquece, como hai un lugar onde vir a coller libros, que poda axudar a que a xente pase tempo, lea e xenere novos vínculos entre todos os veciños. E o lugar é espectacular, é moi bonito e con moi boa historia. Creo que non hai un lugar mellor para poder montar unha biblioteca. Confían no futuro desta iniciativa que lles gustaría sirva ademais para promocionar o valioso patrimonio artístico do seu concello.